cando Rosalía escribe: "Desde entonces busquei as tiniebras máis negras e fondas e busqueinas en vano, que sempre, tras da noite, topaba ca aurora". Ela di: "Busquei as tiniebras". Ramón Piñeiro, en Filosofía da saudade, plantéxanos a saudade como esa soidade ontolóxica, é o toparte ti ca túa soidade, que é humana. Isto é así. A idea que eu falei de a experiencia de ser humana, ninguén a pode vivir por ti. A cultura do next, que ten que ver moito co consumo. Ai, rompeume isto, compro outra cousa, tal, non sei que. Esta relación faiseme así un pouco xa, si, pois, next, cambio de maromo e xa está, sabes? E perdo esa posibilidade de toparme ca soidade do outro. E esa soidade do outro é saudosa. E a saudade ontolóxica pasaría por estas outras soidades. Sería unha soidade que pasa sería como a soidade do outro, é unha soidade moi descriptible e ten que ver coa nostalxia e outras cousas, por exemplo. E a soidade ontolóxica sería saudade. Sería moi do ser humano. Eu agora teño morriña, nostalxia de cousas, bueno, pois vou aquí meterme uns reels, vou aos autocoidados, vou ir a un spa e perdo a oportunidade de facer o que dicía Rosalía, buscar eu con intención, buscar as tiniebras máis negras e fondas. E ela, ademais, no poema di: "Só en min mesma, buscando no escuro e entrando na sombra, vin a noite que nunca se acaba na miña alma soia". Pero agora hai tantas cousas que facer. E mesmo a mensaxe é, sabes? Bueno, pasa a páxina, esquece, non lle deas voltas, vai facer algo. Claro, será por cousas que facer. E mata a ti a vontade de liberdade. Por exemplo, cando eu tamén teño por aquí a Kant, porque eu fago as miñas conexións random de pacotilla, que eu non son filósofa oficial, son extraoficial, random de pacotilla. A vontade de liberdade, isto hai que atribuirlo a todos os seres humanos. Pero ti fai algo que mate esa vontade, porque esa vontade é a que che di: busca a túa soidade, a ontolóxica, conecta ca saudade. E aí, eu, con conexións random de pacotilla, transforma todo ese malestar, en vez de afogalo en novas experiencias e cousas, transforma todo ese malestar, eses afectos pasivos, esas paixóns pasivas, en afectos e paixóns activas. É dicir, cando ti busques, despois desa noite, sempre topaba ca aurora, Rosalía de Castro, é dicir, non topaba casualmente, topaba porque buscaba. É así. E aí ven cando Ramón Piñeiro fala de trascender. Aí é onde ti podes facer o que tamén Rosalía escribiu tan ben, que é cava, pensamento, sí, que ademais fala do pensamento como algo tan valioso, que ese pensamento humano é o da guía da razón de Spinoza. Non sei, eu teño aquí os gatos, eles pensarán en algún xeito. Pero non é ese xigante pensamento dun ser humano, que di ela. Cava lixeiro, cava, xigante pensamento. Cava fondo burato
onde a memoria do pasado enterremos. Onde enterraremos, isto todo estou non dicindo eu, esas paixóns negativas. Usa o enterrar, mas trascenderémolas, transformarémolas en paixóns activas. Eran pasivas, serán activas. Que pasa coas pasivas? Por lousa daráslle o negro olvido, e a nada lle darás por cemiterio. Ao trascendelas, transfórmalo dentro de ti, usando esa saudade. Que tamén Piñeiro diría, non? Que é unha incesante transformación, trascendencia, di el. Para min é a incesante transformación de paixóns pasivas en paixóns activas. E iso é o camiño á liberdade, que o fago eu interpretando a Spinoza. Pero el sí que o di. O camiño á liberdade pasa por estar transformando paixóns pasivas en activas. Rosalía fala de enterralas, pero ti cábalo co pensamento, desde esa saudade, atopando a túa soidade ontolóxica. Vivir a experiencia de ser humana. En soidade, porque é en soidade. E as paixóns teñen que ver cos outros. E ti faz todo este exercicio, como diría Ramón Piñeiro, incesantemente. A cultura do next no vínculo é moi evidente. Xa te cansaches deste maromo que agora ten problemas e hai que axudarlle. De feito, hai que axudarlle a transformar, isto sería, por exemplo, o sentimento de comunidade, axudarlle a transformar as súas paixóns pasivas en activas. Ser causa da súa alegría. Isto sí que é o amor. E isto sí que é potencia creadora. E tes que axudarlle e dis, next, vou coller outro. E aí, opinión miña, non? É case un sacrilexio non atravesar de par doutra persoa, que só pode ela vivir a súa experiencia humana, pero estar de par, para ser a causa da súa alegría, desa alegría que só ela pode acadar transformando as súas paixóns pasivas en activas. Pero ti, o que faz por esa persoa, faite causa diso. Sería un sacrilexio facer next. Porque, e aquí tamén Ramón Piñeiro explicaría un pouco, negas a túa propia humanidade, negaste tamén a filosofía saudosa que é querer coñecerte e comprenderte ti. Pero isto precisa dese tempo fondo, compartido agora. Igual como a comunidade. O que pasa é que é fácil velo nun vínculo. É un sacrilexio. É deshumanizarte. É sacrificar o ser humano que és ti. Porque se ademais és galega, e aí eu chameille a agonía da saudade, pasa por adaptarnos a un mundo que nos di next, consume, chámalle autocoidados, sí, a non sentir esa dor, sufrimento, tristeza, medo, que arraxe todo, todas esas afectos, paixóns pasivas, para a través da saudade convertilas en activas. Esa é a forza creadora. A forza creadora do pobo galego é como algo que está no instinto popular, tradición, non como a pandeireta, senón a herdanza mesma dunha forma de vivir que nos viña dada
é que este neoliberalismo e a globalización chega para que consumamos con autocoidados e outras cousas que pasan polo Next. Non o penses, non o sintas. Non busques nesas, na túa alma soa, esa noite escura que nunca se acaba. Porque a soidade humana nunca se acaba. É parte de nós. Estamos soas, pero temos saudade para coller iso e ter potencia creadora. Iso tamén é a tradición de Castelao. Tamén é iso. Non emana do pasado, non se albisca no porvir. Non é serva do tempo. Rosalía diría, aonde quer que eu vaia van comigo o meu corpo de terra e o meu cansado espírito. Van comigo. Porque non son servos do tempo, eu tampouco son serva do tempo. E enterro unhas cousas porque as trascendo. Eu creo que se entende. Faime todo o sentido. E pensaba nisto, e pensaba neses poemas e relatos que rachei, e lembraba algún, e digo, eran moi rosalianos tamén. Había toda esa saudade, estaban escritos, especialmente os relatos que escribín no 2022 e 2023, estaban escritos desde a miña alma soa. Porque eu aí sí que busquei en min, nesas tiniebras escuras que estaban en min. Busquei aí. Era bonito, non me pesa telo rachado. Esa potencia creadora. Sí que me servía, e que me serviu para transformar todo aquel noite escura, non? Que nunca se acaba, para ir transformando os meus afectos e paixóns pasivas en activas. Eu era como case un suxeito pasivo, víctima de cousas que pasaban e de cousas que fixeron outras persoas que me enfrontaron a esa soidade da amiga, soidade do amigo, soidade dos espazos dos que me sentía expulsada, e conectaronme ca miña soidade ontolóxica na miña alma soa. E mirademe agora que ventou. E ainda hábil a vida darme dúas hostias do revés. E eu, como dixo Ramón Piñeiro, incesantemente seguirei transformando todos eses afectos e paixóns pasivas en activas. Porque eu, se son serva de algo, serei serva da miña propia saudade. Que bonito. Dios mío, que poeta.